Boas noites. Un veciño de Rábade, de 58 anos de idade, faleceu esta mañá despois de que ardera a súa vivenda. As primeiras hipóteses apuntan a que puido ser o propio falecido quen lle prendeu lume á súa casa. As mesmas informacións apuntan a que a vítima padecía problemas psicolóxicos. Dende un taller situado en fronte da vivenda aseguraron que pouco antes dos feitos o home ameazou con tirarse por unha fiestra, aínda que o convenceron de que non o fixera. Foi entón, segundo as primeiras hipóteses, cando se pechou e lle prendeu lume á casa, falecendo no seu interior. O edificio ten 3 alturas e atópase na avenida Vilalba, en Rábade. Afortunadamente, non houbo que lamentar máis danos persoais das demais vivendas. Ata o lugar achegáronse numerosos efectivos e corpos de bombeiros que, despois de extinguir o lume, acharon nunha habitación o corpo calcinado do falecido. Bos e malos datos do paro do mes de decembro, segundo a que territorio nos refiramos. No que atinxe a Galicia, son malos, xa que no mes de decembro o paro subiu en 3.286 persoas, o maior incremento do Estado. A provincia galega na que máis aumentou foi a Coruña, con 1.715 parados máis, seguida de Pontevedra con 1.247 desempregados máis, Lugo con 261 parados máis e Ourense cun aumento de 63 parados. Galicia rexistrou o maior incremento do Estado, pero no lado contrario están outras 12 comunidades autónomas encabezadas por Andalucía, nas que baixou o número de parados. Así, os datos para o conxunto do Estado son máis alentadores e o mes de decembro rematou con 64.405 parados menos que o mes anterior. Os Reis Magos de Oriente foron puntuais hoxe e chegaron á cidade ás 6 da tarde. Sobre esa hora saían do Parque de Frixa coa súa cabalgata. As súas maxestades de Oriente percorreron as rúas da cidade ata a Praza Maior e durante o seu traxecto estiveron acompañadas por numerosos figurantes e público. Nas rúas, nenos e maiores agardaban polas maxestades de Oriente para coller algún caramelo e así facer máis doce a espera ata mañá, porque agora os máis pequenos da casa teñen que irse a dormir cedo e agardar que os Reis Magos cumpran os seus desexos. Algo para o que aconsellaron aos pequenos portarse ben, e non só no día de hoxe, senón ao longo de todo o ano. Que se porten muy bien y esta noche vendrán y tendrán muchísimos regalos. Ser muy buenos y portarse bien todo el año. No nada más el Día de Reyes. Es muy importante. Numerosos paxes están axudando estes días ás súas maxestades os Reis Magos de Oriente a traer os agasallos que pediron todos os nenos lucenses e que ningún se quede sen o seu xoguete. Para iso, as xogueterías estes días están ateigadas e con moito traballo. É o caso da xoguetería Juguetos, ubicada na Rúa da Raíña, onde esta mañá aconsellaban e tomaban boa nota do que pediron nas súas cartas estes días os nenos lucenses. As bonecas, os coches, as bicicletas e os xoguetes educativos están entre os máis pedidos. Pero, como sempre, para que os Reis Magos traian o xoguete pedido, é fundamental que os nenos se portaran ben durante todo o ano. Outra tradición que non pode faltar estes días e que pon o punto 12 ás festas de Nadal é o roscón de Reis. O típico doce adornado con froita escarchada e cunha sorpresa no seu interior é o postre estrela das comidas destes días. Na confitería Madarro, un ano máis non daban abasto hoxe cos encargos e vendas deste doce. A pesares de que o roscón se pode pedir con recheo de nata, crema, trufa e outros moitos ingredientes, a maioría dos lucenses prefíreno sen recheo. Todos los años sí tenemos mucha demanda, ya podéis haber observado la gente que tenemos ahí, pues se está cumpliendo las previsiones que tenemos. Bueno, el más buscado es el sin relleno, después podemos rellenar de nata, de crema, de trufa, de chantilly, pues de muchas especias, pero normalmente el que más se vende pues es el normal.
exactamente es el que pide toda la gente, y vamos, y es el 98% de los roscones. E aquí en Lugo seguimos sendo máis dos Reyes Magos, entonces compramos máis o roscón. Sí, aquí lo de Papá Noel tiene poco cartel. Aquí todo es la cabalgata de los Reyes Magos, los regalos del día 6 y los roscones, naturalmente. E se no sorteo especial de Nadal non tiveron sorte, aínda lles queda unha oportunidade. Mañá é o sorteo do neno. O primeiro premio repartirá 200.000 euros ao décimo. En Lugo xa son moitas as administracións que xa hai días que remataron coas existencias de décimos ante a gran demanda e agora xa só venden os tíckets expendidos por máquina. Unha das que xa non ten décimos dende a semana pasada é a Administración de Lotaría ubicada nas Galerías Villamor na Praza de Santo Domingo, que, como saben, repartiu 4 millóns de euros do pasado gordo de Nadal. Como consecuencia de repartir este premio, notaron un aumento do número de vendas para o sorteo de mañá. Sí, xa levamos unha semana sin lotería, ahora estamos vendendo da máquina, décimos da máquina. Notastes, despois de vender eses décimos agraciados co gordo de Nadal, notastes un aumento de vendas? Sí que se nota. Normalmente despois de Nadal sempre hai un mogollón de xente e tal, pero ao tocar a lotería sí que se nota. Hai moita máis da normal. As persoas que buscan máis, números que xa traen na cabeza ou piden vos calquera número, que lles deades o que sea? Ahora xa lles dá igual. En Navidad a xente suele pedir, pero ahora en Reyes dalles igual o que sea. Incluso a lotería de máquina, que normalmente non é unha lotería que non se vende, ahora se lles dá igual, o que sea. Con respecto a eses 10 décimos do gordo de Nadal, xa sabedes a quen lle poido tocar? Tedes algún dato? Hombre, sabemos porque xente toda daqui, xente que son clientes todos. Pero xa vos viñeron a dar as gracias, non sei. Sí. Axentes de policía convocados por varios sindicatos concentráronse hoxe diante das principais comisarías da Policía Nacional en homenaxe ao axente que resultou morto o pasado venres en Madrid despois de caer ás vías do tren durante un forcexeo cun presunto ladrón ao que lle estaba pedindo a documentación. Os sindicatos policiais piden máis protección para os axentes despois desta tráxica morte e cando aínda está recente o falecemento doutra axente nun tiroteo de Vigo. De feito, dende os sindicatos queixanse de que, a pesares de que se prevé o reparto de lotes de chalecos antibalas, estes non serán suficientes para todos os axentes. Lamentablemente, temos que reunirnos unha vez máis apoiando e estando ca familia do compañeiro asesinado en Madrid. Levamos unha temporada sufrindo todo tipo de agresións brutales, no cual, en motivos moi puntuales, vémonos abocados ahora mismo a ter outro compañeiro morto en moi pouco tempo. Podemos entender que é parte de nosa profesión, pero indudablemente creo que, e pido desde aquí, a xusticia que apoie e que cargue todo o peso da lei sobre estas agresións, que hoxe pegarlle a un agente de orden público é gratis. Entonces eso indudablemente os sindicatos policiales non o vamos a tolerar. También denunciar públicamente que la falta de respeto que entendemos que el máximo responsable del Cuerpo Nacional de Policía, como es el ministro del Interior, pues debería de acudir a los actos oficiales en los que se homenajea a un policía caído en acto de servicio. Porque no es que necesitemos a ningún ministro, pero creemos que la gente tiene que ejercer sus responsabilidades y es una falta de respeto hacia los policías, que dignamente están representando al Estado y por lo tanto el máximo representante de nuestra institución debería de acudir, porque luego vemos hechos que resultan paradójicos, como cuando se entregan los reconocimientos del Códice Calistino, pues vemos cómo asiste hasta el presidente del gobierno, y cuando un policía ejerciendo y defendiendo los derechos de nuestros ciudadanos, ejerciendo su labor, sin embargo para esos casos nadie con la responsabilidad que consideremos que debe de acudir, acude. Sí que es cierto que se ha entregado algún chaleco antibala, sí que es cierto que se prevé una entrega de partidas, pero no se prevé una entrega de partidas para todos los policías nacionales, sino solo para los que ahora mismo
están patrullando en las calles, y nosotros lo que sí queremos demandar es que cada agente de policía tenga un chaleco antibalas, porque yo hoy puedo estar en un puesto de investigación que no esté patrullando, pero mañana puedo estar en la calle y no van a mandarme un chaleco de Madrid expresamente para que yo salga a la calle. Lo que los sindicatos reivindicamos es que, igual que cada policía tiene un arma de dotación individual, también todos tengamos un chaleco antibalas de dotación individual. Creemos que sí, que debe de cambiar y que se debe de endurecer, porque cada vez ve la gente más, y sobre todo los delincuentes, que sale muy barato pegarle a un agente de la autoridad, cuando no debería de ser así en una sociedad democrática. Facemos agora unha pequena pausa e voltamos nuns minutos con toda a información deportiva. Deixámonos agora coas imaxes dos Reis Magos que esta tarde se achegaron ata Lugo. Boas noites. Xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco, e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións, polo bo camiño. Galicia, o bo camiño. O Club Deportivo Lugo comezou 2015 cun empate sen goles ante a Ponferradina. Con estes resultados, de Setién acumulan 4 xornadas sen gañar e quedan a 4 puntos das posicións de descenso. Semella que o Club Deportivo Lugo agotou o cupo de goles no encontro ante o Numancia, xa que de novo a pólvora estivo mollada ante a Ponferradina. Tras a orxía goleadora para pechar o ano, a ausencia de ocasións para marcar foi o regalo de Reis que os albivermellos lle deron a súa afección.
No denominado derbi dos Ancares, o equipo de Setién non foi capaz de enlazar xogadas de ataque e tan só deu sensación de perigo en xogadas a balón parado, nunha ocasión de Iago Díaz e noutra de Pita, pero tamén nunha xogada illada na que David Zaganzo enviou o balón ao poste cun excepcional lanzamento dende 30 metros. Pero a Ponferradina, desaparecida en ataque grazas ao bo traballo defensivo do Lugo, tamén tivo a súa ocasión. Nos últimos minutos, Sobrino encarou a José Juan, que sacou unha man espléndida para evitar o que sería o gol do triunfo berciano. Con este empate, o equipo lucense suma xa 4 xornadas sen gañar e queda a só 4 puntos dos postos de descenso, o que dá maior importancia ao encontro desta fin de semana en Albacete, onde visitarán o pechacancelas da categoría. Mal comezo de 2015 para o Ribeira Sacra Breogán. Os de Lisardo Gómez non estiveron ao seu nivel e perderon con claridade na súa visita a Burgos. Severo correctivo que recibiu o Ribeira Sacra Breogán na súa visita a Burgos, onde o conxunto de Andreu Casadeval saiu moi enchufado o encontro e deixou o partido visto para sentencia no primeiro cuarto. Un parcial de 31-9 despois dos 10 primeiros minutos deixaba claro que os locais o tiñan que administrar a súa renda ante un conxunto moi blando. Unha tónica que se repetiu no segundo cuarto, no que os burgaleses ampliaron a diferenza para chegar a vestiarios cunha vantaxe de 28 puntos. Unha lectura de partido que compartiu o técnico celeste Lisardo Gómez. O adestrador lucense criticou a falta de actitude dos seus xogadores, sobre todo cando sabían que o Burgos sairía con esa actitude e intensidade. Ademais, lamentou as derrotas colleitadas polo seu equipo ante Palencia e Burgos, dous dos conxuntos ante o que o Breogán se xogará a cadar ou non os obxectivos marcados para a presente temporada. Tamén mal comezo de ano para os equipos de fútbol sala. Tanto Prone como Burela perderon con rotundidade ante o Marfil e o Inter Movistar respectivamente. O Prone Lugo comezou o 2015 do mesmo xeito que pechou o 2014, cunha severa derrota na súa pista, o que eleva a 16 o número de derrotas consecutivas dos de Manuel Vázquez. Nesta ocasión, ante o Marfil Santa Coloma, o equipo voltou a ser o de sempre. Atrás quedou a melloría amosada ante el Pozo Murcia. O 2-10 final reflicte as claras o que foi o partido. Unha diferencia enorme entre os dous equipos, a que engadir o factor Dani Salgado. O xogador ten no Prone a súa vítima favorita e unha vez máis demostrouno. Marcou 4 goles e foi un auténtico pesadelo para un equipo que semella vagar a deriva e o que nin Manuel Vázquez pode enderezar o rumbo. Agora os lucenses teñen dúas boas ocasións de sumar os primeiros puntos da temporada. Levante e Uruguai Tenerife poderían ser dúas vítimas propicias para acadar ese obxectivo, xa que o Prone precisa unha inxección anímica o máis axiña posible. Mal comezo de ano tamén para o Burela Pescado Rubén. Os de Juanlo Alonso caeron con claridade ante o Inter Movistar, conxunto ante o que se medirán nos cuartos de final da Copa de España. O líder da Liga regular foi demasiado para o cadro laranxa, que non puido comezar cunha vitoria o 2015. O Inter amosou a súa superioridade e de non ser pola gran actuación de Álex na portería, o Burela tería recibido máis goles, circunstancia que tamén se pode achacar ao meta local. Jesús Herrero tamén se tivo que empregar a fondo en varias ocasións nas que os xogadores mariñanos puideron marcar cando menos o gol da honra. Isto foi todo por hoxe, pero nós voltamos o mércores xa que mañá é festivo. Os máis pequenos da casa que lembren deitarse cedo e deixarlle comida aos Reis Magos para que fagan o seu traballo e se porten ben. Boas noites.
xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco. E polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño.